As imaxes que ven correspóndense cunha das últimas altas da unidade de críticos do Hospital Clínico de Santiago, que foi habilitada especificamente para tratar esta nova enfermidade. Trátase dun paciente de 44 anos que agora pasa á planta de hospitalización convencional, onde continuará coa súa recuperación. Permaneceu nesta área de atención a pacientes máis graves durante 19 días, despois de ingresar directamente dende urxencias. Foi ademais o primeiro paciente en Galicia de COVID-19 tratado coa técnica de circulación por membrana extracorpórea, que suple a función do pulmón. Dende que se rexistrou o primeiro ingreso por coronavirus, o pasado 12 de marzo, na unidade de críticos da área sanitaria Santiago Barbanza, tratáronse a un total de 42 pacientes. A día de hoxe tan só hai 7, o que demostra unha melloría evidente. Tamén destaca a baixada no número de pacientes ingresados en hospitalización convencional en centros hospitalarios desta área. O último balance sitúa esta cifra en 59, 4 menos que o inicio da semana, dos cales 4 atópanse no Hospital Comarcal da Barbanza. Onte informábase tamén dunha nova morte nesta área, unha muller de 79 anos con patoloxías previas que estaba ingresada na Policlínica da Rosaleda. Dende o pasado sábado non se informara de ningún falecemento nos hospitais desta área sanitaria.